porque cobramos menos que a un home por facer o mesmo traballo. Nos sectores nos que as mulleres predominamos, os salarios son máis baixos. Porque temos máis contratos a tempo parcial que aos homes. Moitos deles duran menos dun mes, mesmo unha semana. Porque está a aumentar o número de mulleres con ingresos inferiores á metade do salario mínimo interprofesional e descende o salario medio destas. Porque se nos impide conciliar, porque vivimos con medo a sermos despedidas cando nos convertemos en nais. Porque temos moitas dificultades para promocionar no traballo. Porque as nosas carreiras profesionais seguen estando limitadas polo teito de cristal. Porque temos pensións máis cativas cos homes e moitas de nós ni sequera chegaremos a ter acceso á contía mínima. Porque milleiras de mozas temos que emigrar para evitar o desemprego ou para non incorporarnos a traballos non cualificados, temporais e mal pagados que se nos ofrecen. Por todos os traballos precarios que temos que realizar moitas mulleres sin dereitos laborais nin sociais. Porque seguimos a asumir de xeito maioritario unha dupla ou triple xornada dentro e fora do fogar, pola falta de corresponsabilidade nos cuidados. Somos as que solicitamos excedencia e reducións de xornadas durante anos para cuidado de crianzas e familiares dependentes. Porque sufrimos de xeito maioritario os efectos dos recortes e servicios públicos e na dotación de cadros de persoal. Porque os traballos de cuidados deben estar no centro das políticas e os dereitos das empregadas do fogar deben equipararse sen demora. Porque hai que rachar ca hipocresía de que nos felicita o 8 de marzo e ao mesmo tempo ataca frontalmente os nosos dereitos. Porque sufrimos acoso na rúa, na nosa casa e no noso lugar de traballo. Porque nos agreden, nos violan e nos matan polo mero feito de sermos mulleres. Imos demostrar a capacidade e a forza de movilización que temos as traballadoras galegas. Paramos para exixir xustiza. Isto acaba de comezar. O futuro é noso.